Señores, son as 7 menos 10, máis ou menos da tarde. Aquí estamos os do Voltas co Prato, cociñando en directo como todas as tardes. Aquí estamos na Televisión de Galicia. Xa sabedes que nos encanta a cociña. E hoxe temos un produto espectacular. Pero, se aínda non nos seguiden nas redes sociais, @Voltas co Prato, porque aí temos penduradas case todas as receitas que facemos todos os días do ano con, atención, hoxe veñen os de onte. Non tiñamos a quen chamar, entonces chamamos a Xulio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Taca, taca. Por si. Como corres, Sí, pero estaban moi xuntas as señales co forno e case me espeto nelas. Estabas nerviosa? No, non estaba nervioso, o que pasa é que case me espeto nas señales, nada máis. Entraches moi mangada, dechesme, o sea, chocachesme moi forte. É que ten un reprise, é unha forza. Sí, verdad? A golpe de martes. É así, hai que ensaiar o tema de entrar porque non nos sabe moi ben. É a forza Xulio, dos como martes. estás? Moi ben. Sí, Moi ben. Onte acabei ca racha de Begoña, entón moi ben. é certo que onte estivo como presumindo, non? Sí. No, eu non presumín de nada. Sí. Dixéchelo tú No, todo. sabes de que presumeu? De que non se enfada cando perde. É certo, é certo. Sempre Puxo estamos unha cabeza. Espera, ti cambiaste o cazo? Agora sí cambiei o cazo de Porque o cazo de onte daba pena, O meu cazo de onte, a ver se o programa se estira un pouco. Como que o programa? Un cazo como di Armando, non... Si eres ti, mira, non o pediches, és ti a que andas carallando as cousas, ou son eu? No, o cazo de onte abriuse un pouco. Abriuse un pouco. Ti no. Hai que dicir a Juan que lle poña un punto de soldadura, xa está. Vale, perfecto, veña. Bueno. Imos cociñar, que seguro que a xente da casa quere papar algo, así que a ver que nos trae Mercedes de Oroso. Hola, buenas, son Mercedes de Piñeiro en Gándara. Veño decir como suelo facer os mexillos. A verdade é que o suelo facer de varias maneiras, a vinagreta, o vapor, en salsa de vieira, que tamén está moi bons. Entonces quería que, a ver se os cociñeiros me daban outros socios. Saludo a todos os veciños e a miña familia e bicos para todos. Un aplauso para Mercedes de Oroso, que está con nos, con Voltas co Prato a Televisión de Galicia. Ya, veo. Buah, está super bailarina este día. Está moi bailonga, Sí. Está moi bailonga, Begoña. Bueno, venga, o tema que é bueno. Está moi bailonga Vero, e iso é que está... Vero, tú que queres Vero? Vero é media, é igual, podenme cambiar o teléfono, non me diga o teléfono, o teu nombre. Podes calar e deixarme falar a min, que son o presentador. Fai quantos anos me coñeces e agora chamarme Vero. Pois agora prepárate, porque agora sí que che vai. Agora sí que che vai. Vale, xa Son está. eu Vero. É igual. Quen é Vero? Que vas facer, Xulio Mato? Quen é Vero? Que vas facer? Para non dicir quen é Vero? En vez de Bego, dixen Vero. Bego, Vero. Xa, acabo. Eu vou facer uns mexillós Non me digas. en salsa picante Non me digas. e gratiñados no forno. No. Sí. Super ricos. E sabralos facer? Moi doados de facer, moi rápidos de facer. Espero que sean moi rápidos, porque co rollo que tes hoxe non dou empezado. Pero si sodes vos, que nunca dades. No. Vale. Somos pois, todos. Ese é o que vai facer... Todos somos Juan. Estáme pedindo que expliques moi ben a receita, porque Vale. hai xente do equipo interesada en facela hoxe pola noite na casa. Moi ben. Vale. Contade comigo, Así equipo. que, si esperades que Xulio explique ben algo, ides a viajar. Begoña, que vas facer ti? Eu, Atención, por favor, redoble ou algo, un pum, algo para hoxe, Begoña. ven a receita Non te definitiva. enrollas moito, No, é a receita definitiva. Non te enrollas moito. De mexillón, Con... chocolate. Boh! Non é un chachán, é un plum. Como que plum? Que plum? Tú nunca probaches unhas boas croquetas de chocolate con mexillón? Non ter nin idea. Como arriscas, Non. Vero? Hai que arriscar. Esta Non. vida, eu son arriscadora. Que vas facer un rolo? Carámbalis. Vas facer un rolo? Caramba, que dices? Veña. Bueno, Hai que vale. empezar, Xa está, vamos Vamos cociñar. facer un rolo. Vente para cá. Señoras e señores, facemos mexillón no Voltas co Prato, marchamos coa que sempre marcha antes de tempo, con Begoña. Veña, vamos. Vale. Primeiro, vamos a empezar a abrir o mexillón. Vale. Vou te enseñar a abrilo porque non creo que sepas, pero bueno. Deixéstelo 20.000 veces como se abre o mexillón. Sí, Sí. pero eu penso que ainda o tes non o ter fresco. Sabes con que o abriría eu? Con que? Con loureiro. Pois entonces xa non estarías invitado á miña casa jamás. Xa non temos nada máis que facer. Nada máis que falar. O loureiro quita o sabor, home, Xa sei. Bótalos así e xa está, xa se Bótalos abren. así e botarlle un chisquiño de auga. Correcto, sí. Vale. Porque a nós o que nos fan falta, non nos fan falta, por exemplo, nin para facer unha vinagreta, nin para facer un mexillón tigre, nin nada por estilo. moitísimos, Entonces, Moitísimos, queres que te sorprenda? tantos como me compraron. E vai, é un kilo. Ten razón. Para que che vou negar, se dá razón? Mira, vamos a poñer a tope un poquinho de auga. Para que? Para que o mexillón Non lle pejes tampouco. non sufra
a abrirse, vale? Entonces é porque sempre teñen un Vai sufrir pouquiño... unha vez morto, non? Que teñen un pouquiño de líquido. Vai sufrir unha vez morto. Non está morto. Agora morre. Claro, me ten que morrer, pero claro. É E porque dice, non se non quede a sufre. carne, claro, pero para que a carne non se encolla tanto, entendes? Entón, se botas un pouco de auga, o que fai é non soltar a súa propia auga no principio. Eu teño unha pregunta. Hai xente que lle bota viño. Ti que penses diso? Pero o que te dicía, tú podes abrir con cualquier líquido, Ah, o vale. que queiras, como se queres abrir con aguardiente. Vale. Vale, pero depende para a elaboración que vayas a facer. Vale. Como eu vou facelo nun rolo espectacular de chocolate. Non me fai falta que leve nada. Nada. No. Home, no. Solamente un poquinho de agua. Moi ben. Saco Vamos a facer chocolate. o amoado. Vale, mentras Begoña comeza co amoado, eu voulle dicir á xente da casa que nos chame, vale? 664-483-419. Ese é o teléfono do Voltas co Prato que nos podedes chamar para o que queirades. Se queredes falar con nós, se nos queredes comentar algo que queirades, chamade ao Voltas co Prato e repartimos cartiños. 50 euros dunha vez. 50 de outro. Na Na televisión? televisión do mexillón. Do mesillón, exactamente. Bueno, Veño, amoado. teño che dito como se fai un biscoito. Pero non me acordo. Bueno, para quen non o sepa, culler de azúcar e culler de fariña por ovo. Vale, ovo talla L. Que pasa? Que aquí vamos facer un bizcoito que non vai estar moi doce, vai ter solamente un puntiño doce. Entón, esas culleres, que serían uns 250 gramos para 6 ovos, vamos lle baixar a 100 gramos de azúcar. E vamos lle engadir... María quitar 150. Voulle quitar 150. Vamos lle engadir un impulsor, vale? Un impulsor químico, e vamos lle engadir un pouquiño de cacao e un pouco de sal. Por que te ríes así? Porque cando Aí vai. Maldita sea, flan. Partiches un ovo. Partín un Pero como ovo. Partiches un ovo aí. Non Faiche pasa falta nada. máis ovos ou non? No, chégame porque tiña xa 6. Mima, mira Tiña pa aí. 8, sempre hai que coller de máis. O ovo desperdiciado por Begoña. Bueno, home, que toda a perderse un ovo. Están Pasa caros, nada. Bueno. Están caros, ora están confinados. Mira, eu o que vou facer vai ser un rolo de cacao que sen azúcar, Vale, ten que ser de cacao. E despois vámoslo rencher un sofrito que vamos a facer cos mexillóns, vale? Mira, xa empezan a abrir. Sí. Un sofrito que vamos a facer cun pouquiño de cebola caramelizada, un pouquiño de tomate concentrado, e depois vámoslo bañar cun pouquiño de cacao do 85%. De que era o rolo? De cacao. Por qué? É de cacao flan. Vamos a botar o azúcar e isto vamos a montar xa ca montadora, vale? Vamos deixar a Puntiña de Begoña sal. rematando isto. Botarlle esa... Vale, marcho, veña, Chao. vou con Xulio, veña, vou con Xulio. Xulio Mato! ¿Qué? Xulio Mato! Flan cañotas. Como estades, ¿Cómo estamos? Como estades? Mira que chamarlle Vero. ¿Cómo te pasas? ¿Qué pasará por ese subconsciente? O de Vero en vez de Bego. Bueno, xa, bueno. Bego en vez de Vero. Eso explica una casa, a mí no me tienes que explicar nada. Pero que teño que explicar en una casa de Vero No, de no Bego. sei, cada un. Eh? Cada un. Bueno, Ti contache que vou facer. nunca te confundes ti, verdad? Sí, moito. Eres perfecto. Moito. Eres perfecto. No, no. Bueno, mira, contache. Veña, conteme, va. Mexillóns abrindo. De feito xa están abertos, vale? Vamos a deixar aí para que non nos arrefríen. Vale, que me amulen, Sí, porque eu sí que lle botei un chorriño de viño, porque Ulen, quero ulen. aproveitar despois parte desa auga, vale? Ulen, vale. Mira, aquí teño un refrito de allo, cebola, cenoria e pemento vermello, que llevamos a botar tamén uns tomatiños Os destes. tomates da cesta, que Os ainda tomates duran. da cesta, é que... Os tomates da que cesta. ese benefactor que tivemos, Que non sabemos quen é. ainda non se sabe, o sea, ainda non sabe el tampouco o favor que nos fixo, No, polo menos é a que min. non se nos acaban os tomates, No, é que a cesta era boa, Era unha boa cesta. Entón, mira, e a vamos a cesta botar. quen vai quedar con ela? A cesta, dixemos que era para miñas plantas. Eso xa chelo ti. Claro, no, pero eso ninguén, vamos a ver, o que cala otorga, aquí ninguén No, falou. mira, nós dixemos que se presentase a persoa que nos dá os tomates para devolver a cesta. Sí, pero non se presentou, non? Pero é túa Pois xa. entón é miña por omisión, Vale. vale? Daremos Mira, ya, Xulio. Que che parece? Podémoslo sortear? É o meu aguinaldo, que, joder, co sortear, que manía co sorteo. Estamos collendo un vicio co sorteos. Veña, sorteo 10 euros, e quedo ca cesta, vale? Vale. Bueno, mira, eso, pues uns tomatiños podemos botar, bueno, normalmente con 3 ou 4 chegaría, deste botamos 5 ou 6, que son máis cativos, vale? Vale. E deixamos que se nos vayan facendo aí. Mentras se nos fai este refrito, baixamos un poquinho aquí para que non se nos queime a verdura. O que vamos a facer é traer pa aquí os mexillós, Huele moi ben, sí, e iría quitando Moi ben, unha das cunchas. Entón, mira, teño aquí xa isto para isto. Vale, Vale. sir... Ah, Eso, porque van ser como se foran os tigres, ou así, ou como as No, xa verás, vai che gustar moito isto. Vai ser como se foran
macarrós ao forno, pero sin macarrón. Non te queimas, eh? Non. Non te queimas? No. Pregúntame outra vez. Non te queimas? No. Vale. Que veña, por favor, a convidada de hoxe, chamámola, recibímola con un fortísimo aplauso a Mercedes Doroso. Un aplauso para ela. Hola, Mercedes, que tal? Hola, Como estás? cariotas, que tal? Benvida, eh? Igualmente. A Mercedes Hombre. xa estivo aquí máis veces, é coñecida amiga do programa. Sí, señor. E hoxe, mexillóns. Mexillóns. Un plato maravilloso. Maravilloso, Sí, eh? verdad? A min gustame moito, De calquera maneira, eh? Sí. Dixeronme outro día Sí. que na feira en Padrón todos os domingos que hai cantidades inxentes de mexillóns, eh? Ah. Que hai moito mexillón para comprar, eh? Así que non é mal sitio para ir No, buscar. Xulio, contalle a Mercedes que vas Bueno, facer. Mercedes, vouche contar. Mira, eu vouche facer unhos mexillós, unha salsa picante. Gusta picante? Bueno, non exceso, pero bueno, sí, unha, sí. unha salsa non Sí. en exceso picante e gratinados ao forno. Ajá. Que te parece? Moi boa pinta, sí, señor. Entón, mira, ahora teños aquí cocidos ao vapor, o sea, abrimos un poquinho ao vapor con un poquinho de Sí. viño, vamos ir abrindo, vamos meter nesa placa que teño no forno, para que me axuda a que quece antes todo isto. Aquella caña. Se está no forno, e botamos un poquinho de queixo e gratinar. Ajá, E xa perfecto. está. E xa está. Ostras, casi traballas menos que onte, eh? Voy a botar... E mira que onte traballaste Teña aquí pouco. 3 cayenas, que digo, se lle gusta pouco, vai unha, se lle gusta un pouco máis, van dúas, entón vamos a botar unha soa, vale? Non, podes Ahí botar va. dúas, home, que tampouco Bueno, non por dúas, di é... que sí. Sí, home, sí. Un día, por dúas. Sí. Entón sí que che gusta algo picante, Sí. eh? Isto despois vai triturado todo e vai ter Sí, todo sí, sabor, sí. eh? Pois ahora, Moi ben. deixamos que se vai apochando Ten moi e boa metas vou pinta abrindo xa. mexillos. Mercedes, que che parece? Pois que de momento xa vai tendo boa pinta, eh? De momento vai tendo boa pinta, Sí. pero tamén é o único que ten, eh? Sí. De momento é o único que Bueno. ten, non ten máis. Vamos ver de Espera, Begoña, hai veña. que esperar. Arrímate aí que está a Begoña. Hola, Begoña, Que tal? é a primeira vez que estou contigo. Sí, Ai, sí. eu tamén, sí, pode ser. Sí. E ti viñeche xa 2 veces, unha. Esta é a cuarta. Esta é a cuarta. Cañotas. E non coincidiches con Begoña nunca? No. Con Xulio de todas as... No, porque Xulio é imposible de sacar de aquí, eh? É como a peste. Pero no, con Begoña no. Con Lucía, con... que aquí chamas ti a reina das Merche. tarzas, con Merche. Sí, sí. Vale. E con Lucía 2 veces. Pois mire, entonces hoxe Pois eu hoxe vou te facer traballar. estireste con Begoña. Bueno, tamén un pouquiño de cacao. A ver. Mira, vouche facer un rolo de un biscoito de cacao e recheo de mexillóns. Ah. Xa verás que diferente. Vas atrevida? Sí. Pois veña, dalle para diante. Bótalle. Bótalle. Así ou máis? Si, así, un pouco, 2 colleres máis, 2 colleres máis. que nos quede ben moreno. Tú tes comida así perdiz ou cuello con chocolate? Teño comido coellos, pero non Ou con chocolate. jabalí. Jabalí tamén, pero con chocolate non. Con Pois chocolate quédate non. moi ben. E hoxe o que vamos facer xa verás a mezcla de mexillón e chocolate que ben rica queda. Bueno. Isto é tremendo, eh? Vamos alá, ahora É unha levaría un vida. pouquiño de impulsor. Aí. Unha culleriña. Xa. Que temos 6 ovos. Parámolo. Sin contar o que quedou por fora. Sí, Aí va. sin contar que foi por fora. Xa non se acorda del, xa non se acorda. Non te preocupes, xa non Vamos se ir ao acorda. forno ahora, pero vou a sacar. Este é de muestra. Ajá. O de verdade está debaixo. Xa me imagino. Pero temos que facelo para que Claro. a xente Pero vexa entón, como é. a ver, como vas facer iso? Mira, agora este simplemente o que Papel de facemos forno. é... Claro. Exactamente, poñemos o papel de forno, un papel que xa está un pouquiño engrasado, e por botamos Epa! así, aí, aí vai, a lengua, así, estirámoslo así un chisquiño, que se nos xunte ben para todo o papel, e agora o que vamos facer é sacarlle o aire. E iso canto tempo ten que estar no forno? Isto no forno a 180 sobre uns 6-8 minutos, Sí, máis ou non máis, menos. sí. É como unha plancha de bizcoito normal, vale? Sí, sí. Entón sacamos o aire así para que non quede moi levantado, porque non nos interesa tampouco, Porque porque si non- para que Claro. non se enrolle ben. Porque Claro. se lle deixas aire, anchería, non? Claro. Vale, vale. Aí, e agora o forno. Vale. Vamos alá. 6-7 minutiños, dixeches, máis ou 6-7 menos. minutiños, 180 grados. 180 grados. Bueno. Vai quedar? Pois, Mercedes Doroso, agora chegou o momento no que tens que dicir si prefires o mexillón picante de Xulio Mato ou o mexillón con chocolate. Ahora mismo non che dixo nada, mentre non probe. Veña, No. algo terme que dicir, É Mercedes. que calquera das dúas de momento teño moi boa pinta, pero como che vou decir que cal me gusta máis sin probar? Home, de primeiro non che parece un pouco extraño mesturar Bueno, sí, mexillón máis pero chocolate? cousas máis extrañas se viron no mundo, eh? Bueno, eso é verdade.
Eso é verdade. Entonces, aquí... Sí, Vouche sí. pedir entón, como eres unha muller arriscada Sí. e valente, que vades á zona de sufridores e despois chamámoste, vale? Vale, venga. Un aplauso para Mercedes, que está con nós con a volta ao Campeonato de Televisión de Galicia. Ben doroso. Bueno, sí, xa sabemos que non inventamos a pólvora, nin o mexillón. Aló polo século VIII, as primeiras poboacións galegas xa sabían que era un manxar. E alguén no século XIX tivo a brillante idea de organizar a súa produción en bateas. Hoxe, xa consolidado este sistema, forma parte non só da nosa economía, senón que as bateas son tamén un elemento icónico da paisaxe galega. Temos máis de 3.000 en toda Galicia. E a Ría de Arousa é unha das zonas de produción máis importantes que temos. Como nos gusta o mexillón en Galicia, ao vapor, en salsa tigre, nun arroz, sós, acompañados, todo lle queda ben. Hoxe fantasiamos un pouco e saímos do coñecido para facer uns gratinados en salsa picante e un rolo salgado de mexillóns con cacao. Aí queda iso, Tomade nota, probades na casa e contádenos se vos gustaron ou non, como sempre, en @voltascoprato. Imos con Xulio Mato, veña, a ver. Bueno, mira, unha cousa. Hai que ter moito cuidado cando se abren os mexillós. Espera. Faltame música para chegar xunto a ti. A ver, veña. Marisco barato, marisco barato. Pois que sí que é barato, É barato, mexillón, é barato. É barato, dá un sabor e ten un sabor. É unha maravilla. Entón, que dixetes? Que hai que ter tino cando se abre un Hai que ter tino mexillón? cando se abre porque hai moitas veces que están as cascas así un pouco tal. E mira, eu xa me abrí. Cortaste. Sí. Queres dalo como se fora Teño. un super consello? E tamén, cando sacas unha fuente do forno, non lle botar a man. É que te acabo de ver así. Dous superconsellos polo precio dun. Si queres pedímolo, No, home, no. Mira, vamos a ver, vamos a ir rematando ca salsiña. O mexillón Vale. xa temos aquí aberto, vale? Mira, aquí temos, recordamos, cebola, allo, pemento vermello e zanahoria. Correcto. E tomate. E tomate. Vale, botei un Da poquinho de cesta. sal e un poquinho de pementa. Entón, ahora vamos a botar un toque de tajín. Oh, que Vale, esta é unha rico. especie que xa venden no supermercado, vale? Que rico. Un toquiño, un pouco de tomate concentrado, Tomate, unha culler. como diste? Tomate concentrado. Non estaba vendo na casa. A ver, Pero vámonos a intentar outra vez, veña. Vas a botar tomate, concentrado, botalle aí. concentrado. E un par de culleres de tomate frito. Tomate frito como faz. Tomate frito, tomate, Como é? Tomate. tomate. Eso é frito, pa Xulio. Digo, así Eso é frito. fan os buñuelos cando os fíes. Bueno, e aquí necesitamos agora un poquinho desta auga que temos con viño de cocer os mexillós. Ah, eso é o que decías ti que ibas a aproveitar. Eso, isto aproveitámolo. Ves. E o que facemos é, tan pronto nos ferva, vámolo poñer a punto de sal e vámolo triturar todo. Esta salsiña vai ir por riba dos mexillós que collemos con dous trapos. Ves? Ben. Que pasa? Calaches, de repente, É calaches. triturar, no, vai. Ah. Home, pero é que non decías antes que tiñas que falar ti, que No, era é que presentador. quedaches calado, pero sorprendeu-me que quedaras calado tanto tempo. Sí, verdad. Sí. A ver se vai estar afogando. Dixo algo lle pasa, unha reacción alérxica ou Claro, algo, sí, sabes? sí. O guante. Sí, Entón, mira, sí. vamos a triturar. Eso todo, tritúralo e Esto bótalo por trituramos e vamos a botar por riba. Mira, cae máis un tomate. Non pasa nada. Non pasa nada, que a lle cae un ovo, non pasou nada. Por eso. Por eso. Entón, Pois ahora veña, esto- tritura, fai ruido, bota por riba e eu, mentras tanto, visito a de Ríos, a Begoña Abad. A Ponte Terrante, camiño de Vigo, terás ocasión. Esta é a Moi miña ben, veciña, Pili Pampín. Que va, ó? No. Este é Ana Quiro, a miña é verdad. veciña. Bueno, é que eu eso non entendo moito. Eu entendo de cociña, pero de música pouca cousa. Pero non sabes de onde era Ana Quiro? En serio non sabías que era de Arzú? No. Pero que eu non me dedico a música. Pero é que iso é a cultura popular galega, eu tampouco me dedico á música. Bueno, pero eu estou concentrada solo na cociña. Eu canto, pero non sei de que canto, de quen son. Mira, xa está, acabas de perder moitos puntos na miña escala de amistad. Home, perdona, hai un rato chamacherme Vero, así que a escala da amistad está aí, as dúas cousas, Pois vamos darlle 50 euriños á xente que está na casa. Queremos saber que receita fai Begoña Vázquez no día de hoxe no Voltas co Prato. Facemos un rolo de mexillón e chocolate. Isto é verdade,
É verdade, é verdade. É que igual hai alguén na casa que de repente di... Pero que sepas que as croquetas de mexillón con chocolate fixenas fai moitos anos están espectaculares. Por iso só os fixeches unha vez fai moitos anos. No, agora deixei de facelas porque sabes o que pasaba? Que? Que eran líquidas e a xente ao comelas no restaurante mordían un cacho que ia o resto por dentro. E dicía, hai que metelas enteras na boca, e a xente non facía. Claro. Entón salían Manchábanse. camisas manchadas por todos lados. Pois eso, buscamos o nome da receita que fai Begoña Vázquez, Verónica Vázquez, non se Verónica voltas como Vázquez, eso. Que fas? Fago un rolo de mexillóns con chocolate. 664-4834, un nome chamado a voltas co prato, 50 euriños. E mañán, atención, mañán anunciamos non dous sorteos. Ostras, Dous madre sorteos. mía. Vamos a full. Paz. A tope de sorteos. O sea, todo o mundo moi atento a voltas co prato de mañán, porque mañán anunciamos dous sorteos. Como estamos, Como Mira, estamos, vamos a engadir. Temos aí un poquinho de cebola caramelizada, tomate concentrado, unha culler, vale? Ahora botamos o mexillón, vamos a engadir un chisquiño de coñá, aí, Tenche que e un preguntar... pouquiño de viño. Tenche que preguntar como fas para caramelizar tan ben a cebola, porque eu... 4 horas movendo nela é pouco, é moi lentiño. Ou comprala, que tamén a podes comprar Tamén así. a podes comprar. Pero neste caso foron 4 horas de Sí, sí, cocción. sí. Eso compráchelo. Home, a quen pretendes engañar? Home, a ver... Añotas, eu teño que ir ao forno, Traxe un pouco tempo, traigo 2 horas de viaxe. Que queres? Sí, A sí, vida, sí. a ver... No coche. Vou ter que Vai traer... dar no coche. Claro, vou ter que traer un fogón no Veña, coche. vou un segundo con Xulio que quere meter no forno Que algo. teño que Veña, meter este vamos con él, vamos con él. Mira. Xulio Mato. Salsa picante. ¿Quieres mi concha? ¿Quieres mi concha? Sí, ¿quieres mi concha? Veña, hai que ir ao forno, Hai que ir ao forno. Veña. Tempo e temperatura, Que Xulio. fundo o queixo. O forno a tope. A que fundo o queixo. O forno a tope, me cago na leche, non prendeu o forno. Non gasto los tacos de Begoña. No gastei, dixenme, en la leche. Ah, xa. Bueno, gratinador con ventilador, a ver se vai, porque estaba apagado. Vale, no, estaba algo quente, Sí, pero bueno, é un boicot. Isto é un boicot. E vas facer algo máis Ahora ou- vou ir picando ese perexil e o ceboliño para decorar despois. E eu estou a empratar e triunfar. Moi ben, pois Ou non. entonces marcho Porque con picar Bego. pica, que eu provei na de sal e pica. Sí. Pica. A ver que pasa. Sí, igual nos Porque pasamos, igual cunha cayena chegaba. Mercedes non quería que picara moito o Foi a riscoso. túa Vamos decisión, con Bego. Mercedes. Vamos alá, vou enfriar un chisquiño esta mezcla que teño aquí porque está algo quente. Sí, ferve, Ferve, ferve. Pero mira, eso sempre hai unha cousa, cando queremos enfriar algo, Sí. así. Que Pola nun plato, pola sí. nun plato, que che vai enfriando, así. Pero se botas moita, non. Sí, pero, home, vas cambiando igual co leite. Claro, outro plato. Claro, home, claro. Outro plato. Vamos alá. Hai que repartir cartos. Venga. Que nos chaman. De Dásenos redondela. Sabías ti? Boa terra, redondela, Moi boa moi terra. guai. Sonia, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Como estás? Como estás? Como estás? Ven, ¿vos qué tal? Nos, pois mira, E aquí estamos. xa me chega con aturalos, Sonia. Xa me chega con... Sí, chégame con aturalos. Está sendo unha tarde complicada. Queren falar máis que a min, eu eso levo moi mal. Estás-te pasando con Falo Vero, sí. máis Madre mía, madre. Sí, sí. Estás pasando Vero conmigo hoxe. Sí. Verdad? Veña, Sonia, por 50 euriños, dime como se chama a receta que fai hoxe Begoña Vázquez. Rolo de mechilón con chocolate. Moi ben, un aplauso. 50 euriños que marchan por redondela. Mira, Moi ben, sí, señor. estaba toda a familia aí de festa celebrando. Rolo, que Muy nos bien. vemos buenas tardes, de parte de meu pai. No, como? Que non che escoitei ben? Nos vemos todas as tardes. Ah. Pues moitas gracias. Sí. Moitas gracias, moitas gracias. Pois nada, nós mandamos 50 euriños e invitamos, cando queirades podedes vir ao programa, vale? Ah, pues sí. Mira, Dime. una boa, porque pareces un programa estupendo. Moitas gracias. Moitas gracias. Gracias de verdade, corazón. Un bico grande. Hasta loguiño. Chao, chao. Parabéns por os 50 euriños. Vamos, chao. cañotas, que a ¿Qué? vida a tú é fácil, para miña non. A ver a parada, veña. Vamos a ver. Eu veño ver, que eu nunca vin tal cousa. Vamos alá. Esto non se che vai que non se queima. Xa lo digo. Teño che contar. Como sal? Sin de por rima que che digo. É que isto é terrible. Xa quedou aquí, veo. Mira, sacamos o bizcoito do forno. Vale. Enrollámolo un pouquiño, Solo vale? derreter, non? Solo, xa está listo. No, igual querías unha reducción. Aparcar, e xa está. Chocolatín. Aí vai, vámoslle meter o mexillón, a ceboliña. Señoras e señores, xente que está vendo a televisión de Galicia agora mesmo, sí, igual acabas de pasar mal. Se estabas noutra cadena e acabas de chegar á televisión de Galicia, mal, pero bueno, queremos igual. Estades vendo chocolate
Con mexillón. Sí. E un poquinho de cebola. É un pouco Pouco de cebola. Un pouco de cebola, Porque o sí. mexillón estaba así un poquinho cativeiro, entón mandelle bastante cebola. Sí, sí. Mar cebola. Está Sempre. Mar fervendo barato. rolo 2 kilos de cebola, 1 kilo de mexillón. de chocolate, mexilón e cebola. John fregadeiro cheo de cousas. E aí vai. Agora enrollámoslo. Xa co mismo paño, xa vamos enrollando. Vale, igual que cando facemos un rolo. Sí, igual. O mermo, sí. Mira, aí está. É o que metiches Mira que antes no bonito, forno que quedou aí estará feito ou non? Ese non vai estar feito jamás. Porque está o forno apagado. Porque está o forno apagado. Está a 0 grados. Entón, Bueno, podes ir deshidratando. A 0 grados no. sí, a 0. A cero Bueno, no. estará a 36. Bueno, no, estará A 20 14 grados. 20, así. Bueno, a ver, ¿qué? Bueno, veña, estamos vais? listos. Vámonos a soltar. Uf, Nada, hai que medo ningún. Mira, xa lenteiro, listo. hola, mira, que ben Buen dixo. traballo, E agora, vámonos a cortar. Xuli, daste conta que cando lle sale algo ben sempre fai... No, además sabes que sempre... Aquí non hai problema xa. Aquí non... É verdade, que xa non hai problema. Vamos, mira, este hai que cortar así os cus que non quedan moi Non bonitos. che gustan os cus, a ti? Non me gustan así, que non quedan moi bonitos. Pero mira, ves? Pero mira Qué bonito está, queda. E agora vamos a rematar. Con máis chocolate. Un chocolate, pero claro, Teño azúcar date aquí, conta queres unha nevarada? que ten... No, animalada, Sí. Viña ben ao mellor se fora de pimentón. Pero mira, Tes pimentón? xa verás que ben que... No, non lle vou botar de pimentón, que era broma. Así, aí. Que che parece? Que animalada. Moi rico, eh? Esto pa Navidad, eh? Vamos a dar un aplauso a Begoña, mientras tanto vou con Mercedes. Veña, vou con Mercedes Doroso. Vamos para lá. Vou para lá. A ver que pasa aquí. Mercedes Doroso. Ai. Que tal? Contame, Cañote, moi ben. Como estás, ben? Sí, Vas a ser unha convidada experimental hoxe. hoxe sí. Sí. Tocouche así. Bueno, Tocouche que así. imos facer? Hai xente que ven e ten entrecote. Eso, e a min te come E a ti chocolatada. chocolate con mexillón. Sí. É así, é así. Bueno, como nada, ves? a pinta tena moi boa, eh? Eso iba a dicir eu. Sí, Como, sí, como sí. as ves de aspecto? Moi ben, a verdade que moi ben. Sí, sí. A ver, por favor, a ver. Pero a pinta de verdade que ten moi boa. Agora hai que probar e despois a ver que é o que pasa. Justo me faz... A ver, vamos facer vou facer unha votación aquí coa xente que está aquí. Vou vos pedir que levantedes a mão se vos gusta máis un ou outro, vale? A ver cal vos gusta máis. Quen pensa que pode estar máis rico o mexilón con chocolate de Begoña? Que levante o brazo. Bueno, pero, home, xa, si poden estar os dous vos, sí, pero... E quen pensa que pode estar máis rico o mexillón picante de Xulio Mato? Tamén, podedes repetir, se queredes. Bueno, hai moita xente con Xulio, eh? Hai moita xente con Xulio, non sei eu, eh? Non se fía a xente de mesturar chocolate con mexillón. A ver, Normal, é que... normal. En fin, é unha cousa novedosa. Sí. Eu é a primeira vez que o vexo, escoito, verdade? Eu podo xurar que tamén. Por eso. Vámolo, Hai que arriesgarse nesta vida. vámolo ver de preso. Sí, vamos. Sí, ademais. Vamos para lá. Dámoslle un aplauso a Mercedes, que está connosco. Xulio, está che soando o forno. Esto está. Espera. Esto está. Ábrelle o forno a Xulio. Ábreme aí. Abre Pero o a cara está forno. quente, É que está... A ver que sai de aí. Eu penso que é a primeira vez que por fin se me gratiña algo aquí. Oh, mira que ben. Aí lo está. Moi ben, arrímate, Mercedes. Un chachán, non hai un chachán? Hai un chachán para Xulio, sí. Aí está. E agora o que facemos é, collemos un cucharonciño, collelle pouca salsa que pica, eh? Oi, medo me das. No, pica, que eu dou fe. Mira, ahora collemos así, mira, peixiño. Ostras, vas ter unha digestión boa, eh? Primeiro iso picante, despois o chocolate. Isto é unha maravilla. Así, Sí. e agora, pois este pa, despois pa a foto. Dixo, collelle pouca salsa e botouche un cucharón de salsa. Calma, salsa ten que levar, que é salsa picante. Vale, Xulio, vale. E aí que se vexe un poquinho gratiñao. Pois isto sería. Hai que ter cuidado. La verdade, ten Eso, unha pinta de non se buenísima, cortar, de non se queimar, e de non se, que non pique moito. Xusto É un todo plato que- de risco. Xusto que non lle pasou a Xulio Mato. Pois nós, aínda así, a pesar dos pesares, a pesar de que se cortara, que se queimara, e que se pasara co picante, nós querémoslo moito, así que lle damos un aplauso a don Xulio Mato. Moita gracias. Vai ben, Xuli. Imos ver de Begoña, a ver se Begoña está no punto soportable e insoportable do seu momento vital. Eu estou soportabilísima sempre.
Vale. Jala de meter. Begoña. Isto sempre é igual. Parece unha sobremesa. Xa veixo desde a casa. Se non é contigo, é con Julio. Sí, sí, Ten que se ou meter por con dous. sí. Sí. Pois parece unha sobremesa. Isto... Claro. Ten moi boa pinta tamén. Bueno, non me digas que elegimos o mismo plato. Sí, é que estaba mirando, dixen eu, mira que elegimos O mismo. Bueno, E agora eu botalle estou por terminando, dentro. mira. Sí, sí. Así. 3 presentacións, porque me sobraba cacho, non sabía onde poñelo, e dixen eu, Sobraban bueno, xos xa cus. que teño outro plato, vou poñer. Entonces, aí vai, así. Mira Facemos un pa dibujito. Isto parece pastelería La Vázquez, eh? Sí. É que estamos a punto. Pois, Moi ben. señoras e señores, ás veces enfádase, outras veces non, pero sempre é maravillosa. Begoña Vázquez, un aplauso para ela. E agora chegou o momento de probar, Mercedes, vente conmigo. No, ahora cambiamos o sitio. Ai, cambiaste o Ahora vamos sitio. para aquí diante. Ahora, aquí a dereita, aquí a dereita. Ahora ampliamos. Aquí. Teño Xa un que sitio nos moi metemos bonito. temporada nova en setembro, as cambiamos un pouco así as cousas, tal. Toma caña E agora de camarero. Que queres que faga? Poño a... A ver, Aquí ela. Aí está. Aí está. Misma, pero te Temos- xuntas pie... é que temos- Collemos outra mesa. Non nos Macho chega. un plato, o que máis Non nos queiras, chega. podes escoller. Mientras tanto, Vou empezar mientras, con polo picante. mientras Mercedes Escurrelle un poquinho a vai salsa, probando, que esperemos que non prenda lume, tes aí auga, vale, Mercedes? Nós imos coa pregunta de concurso. Como fai Xulio os mexillóns? En salsa picante e gratiñaos. Moi ben. Ou, se queres, gratiñaos en salsa picante. Valen calquera dos dous, non? O orden dos factores. 664-483419, a Mercedes non lle pica. A Mercedes non lle Madre pica. mía, pois... Está buenísimo. Está buenísima. Estás esperando a poñer a cara un pouco vermella. No. No, pois sí que, pois para gustar No, no. un pouco picante... No, tan. Vamos alá. Vale, vale. Vale, non digo nada. Estamos chamando. Bueno, ahora sí, ahora sí. Ahora sí, ahora chegou un momento, Repartimos cartiños. Carmen de Teo, boa tarde. Hola, boas tardes. A ver, que che parecen os inventos que temos hoxe no programa? Pois moi ben, os dous teñen moi boa pinta. Ui, ten agora unha cara Mercedes, Carmen. Tienes un Debe tupper. de picar bastante. A ver, eu creo que debe de estar bastante bo. Veremos que é o que pasa. Vouche fazer a pregunta de concurso. Veña, como fai Xulio os mexillóns no día de hoxe? Mexillón gratinado picante. Moi Moi ben. ben. Mexillón gratinado picante, un aplauso moi forte. Xa sabes que podes vir cando queiras, Vale, gracias. Estar máis que convidado, un bico grande. Igualmente para todos. Vos. Chao, chao, taloguiño, chao, chao. Chao. Ai, Mercedes, temos por unha banda. Espera, Xa espera. está decidido, Sí, eh. pero espera, quero darlle un pouco de tensión ao Oslo. Ai, por darlle tensión que queira. Vamos a dar un pouco. tensionados. Estás tensionada. No. Queres tensión? Chámalle ver outra vez. Chámame Vero, sí, É verdad. chámame Vero. Que igual solto un taco. Señoras, señores, No, que estamos guardando. estás guardando os tacos, pero non podes Vou amenazar. acumulando dous, xa teño No, acumulado. non se acumula, Temos por Non, unha sí, banda sí, o sí. mexilón picante de Xulio Mato, por outra banda o mexilón con chocolate de Begoña Vázquez. Foi unha tarde espectacular. Mañán temos dous sorteos aínda mellores que as recetas de hoxe. Así que a ver quen gaña. Imos alá. Mercedes Doroso, despois de probar as dúas receitas e de poñer boa cara, a verdad, porque puxetes boa cara, unha cousa que a mí Que me querías que sorprendeu. churara ao ojo ou que? Home, Non pica tanto como para churar, eh? Puxetes Isto lle unha vai cara, sufrir. puxetes unha Isto lle cara vai un sufrir. pouco, eu pensei que sí que che picaba. No. Vale, vale, vale. Notas un a mí notas así picoume. algo, Vale. pero non... No, tes, aguanta que a mí picoume de carai cando Sí, probei o no, sal. Pois despois de probar as dúas receitas, Mercedes, quen gaña o a voltas co prato As do dúas día de están hoxe? espectaculares. A verdade, esta é a primeira vez que eu probo, está espectacular. Pero hoxe vou quedar que de Xulio, que me encanta. Como público, Don Xulio Motorista. Pensei que esta por original. Moi ben, pero... Bueno, señoras, señores, nós marchamos, queden coa actualidade, coa Hora Galega, vémonos mañán con máis recetas, como sempre, no Voltas co Prato da Televisión de Galicia, pero lembren, mañán é un día importante, que mañán hai dous sorteos espectaculares, así que sobre as 7 menos 10, aquí estamos, como sempre, os do Voltas co Prato, querémolos moito, vémonos mañán, bicos mil. ¡Mua! El mejillón